Un exitazo rotundo, Se La medalla de oro para Radio Galega. Te podías cargar con haberle hecho venir aquí. Anda, carallo. Fai menos de 3 meses, Galicia rebelouse contra os guionistas da crisis. Os galegos e as galegas dixeron en voz alta que non se conformaban, que querían mellorar e decidiron depositar de forma maioritaria a súa confianza no Partido Popular de Galicia. Posto en marcha ese proceso de mellora dende o goberno da Xunta, temos que continuar camiñando, porque Galicia non quere parar. E o seguinte paso o temos que desenvolver en Europa, e para iso é imprescindible o apoio da cidadanía galega nestas eleccións. Non é casualidade que hoxe estemos neste espacio, neste hostal dos Reis Católicos, porque aquí no pasado mes de febreiro, Alberto Núñez Feijóo presentou algo máis que un programa electoral. Asinou un contrato coa cidadanía galega no que empeñou a súa palabra e comprometeuse a traballar sen descanso na mellora da realidade de Galicia. Hoxe, neste mesmo enclave, presentamos o programa electoral do Partido Popular de Galicia que sen dúbida faremos cumplir en Europa. Nós non falamos de promesas, nós falamos de futuras realidades. E o programa co que nos presentamos ás eleccións europeas propón exprimir ao máximo o marco competencial da Unión Europea en beneficio de Galicia, en beneficio de todos os galegos. Europa ten moito que decir sobre a situación do sector pesqueiro en Galicia. E Galicia ten que influir na toma de decisións en Europa. A cota láctea que ten asinada Galicia neste momento fai imprescindible a importación de leite para atender a demanda do mercado. A situación será similar no futuro se non facemos nada, xa que os incrementos foron de carácter lineal. Non se fixe un reparto para compensar aos países deficitarios. Por iso, dende o Partido Popular de Galicia, non queremos incremento de cuotas lineais. Podemos producir máis e queremos producir máis. En España non podemos importar leite de outros países simplemente porque a que nos deixan producir sexa insuficiente. E, sobre todo, os gandeiros galegos deben saber que estamos do seu lado aquí en Europa. O primeiro é vencer os efectos da crise. E esa batalla ten no seo da Unión Europea un punto fundamental. Un traballo máis necesario que nunca, tendo en conta a ineficacia dos socialistas que o único que fixeron ante a crisis económica foi intentar negala e cuxo papel en Europa limitouse estes anos á claudicación e a nula defensa dos intereses de sectores fundamentais da economía tanto española como galega. Hai tamén prioridades claras en materia de transporte. Sí, queremos o AVE. E Europa pode axudarnos. Queremos rutas de conexión por estrada entre Francia e Portugal con escalas en Galicia. Queremos unha autopista do mar que consolide os nosos portos como punto estratégico no tránsito marítimo de persoas e de mercadorías. Propoñemos impulsar melloras institucionais nos órganos de representación que máis influencia teñen na elaboración de políticas comunitarias, como, por exemplo, o Comité das Rexións. Buscaremos, ademais, a fórmula para chegar ás institucións europeas aos galegos, porque consideramos que é vital que sintamos a Unión Europea como algo de todos, e non como un elemento etéreo e alleo a nós. En conclusión, en Europa hai que defender as nosas posicións e a falta dun goberno central forte que o faga serán os nosos eurodiputados os que den a cara por Galicia. Valió la toma. ¿Cómo hizo el cine? Pues vais a ver todos en internet. Y en YouTube. En YouTube.